Ribadeo é a cidade máis oriental da costa norte de Galicia. No extremo da provincia de Lugo ocupa un privilexiado espacio natural e paisaxístico, na desembocadura da ría que leva o seu mesmo nome, onde se xuntan as terras de Galicia e Asturias. Históricamente, o porto de Ribadeo ten sido a saída natural ao mar da rexión oriental de Lugo. No ano 1905 inaugurouse unha liña de ferrocarril dende a Ponte Nova que transportaba a Ribadeo minerais extraídos das minas de limonita. O tren mineiro descendía paralelo ao río Eo, percorrendo un trasecto de 34 km, facendo chegar ao porto de Ribadeo tanto minerais como a viaxeiros da comarca. En 1964, minas e ferrocarrís clausuráronse e actualmente consérvase restaurado o descargadoiro deste mineral. Ribadeo era dende o século XVIII a porta norte do Reino de Galicia, sendo o punto da rexión que mantiña un fluido comercio coa Europa nórdica e incluso con América. Tanto o seu porto, dotado con importantes estaleiros, como as institucións da administración pública asentadas na vila, propiciaron un incremento poboacional que participou activamente na colonización da zona primeiro e na emigración a América despois. Ribadeo debe o seu nome ao río Eo. Segundo o historiador Isidoro Millán, procede de Ripa de Uve. Aparece nun primeiro momento nun documento do rei Silo no que se cita o río Iuve. O documento, que data do 775, é moi probablemente o escrito do que se ten constancia máis antiga da Península Ibérica. A pesar de exigua información, a existencia de algunha mámoa testemunha un poboamento temperán das terras deste concello. Tamén os numerosos castros existentes e os achados de torques e diademas evidencian a presencia dunha florecente cultura de bronce, pero realmente eso a partir do século XII, cando se pode falar con certo fundamento do devir desta zona ao longo da historia. Ribadeo foi sempre, dende a Idade Media, unha cidade amurallada. A muralla foi dende entón o elemento básico definidor do espacio histórico desta vila. A cidade medieval agrúpase ao redor do porto, con rúas mal aliñadas, adaptadas a un terreo moi desnivelado de forte pendente entre o campo, o porto e a atalaya, estando estes tres en cotas ben diferenciadas. A muralla que circundaba a vila tiña 4,2 hectáreas, pero dada a pouca capacidade defensiva da mesma e o seu estado ruinoso, os veciños, a principios do XVIII, comezaron a derrubala para empregar as pedras que a conformaban na construción das súas casas. O tratamento comercial do produto agrícola, e especialmente o referido á gandeiría, desenvolvíase fora das portas do recinto, no campo da feira ou do mercado, espacio que, co paso do tempo, se converteu na praza do campo, ata que no século pasado se construiu o mercado actual. O castelo ou fortaleza de Ribadeo, residencia histórica dos condes, estaba situado na zona máis elevada do casco amurallado, ante o campo da feira, no mesmo solar que hoxe ocupa a chamada Torre dos Moreno. Pola súa banda, o torreón mantívose en pé ata 1910, momento no que se construiu no seu solar a Torre dos Moreno. Nun pronunciado saínte sobre a ría, o norte da vila, existiu dende a Idade Media un torreón para defender o porto que foi sustituído polo actual castelo de San Damián no século XVIII.
O seu trazado débese aos enxeñeiros militares Juan Vergel e Arnaud Lontabat. En outubro de 1744 xa se rematara coa construción da edificación. O castelo, hoxe reconstruído, ten un parapeto baixo e groso con troneiras para artillería orientada cara á ría e o porto de Ribadeo. A arquitectura relixiosa do Concello de Ribadeo é prolífica e variada nos seus estilos. Dende a igrexa de San Pedro de Arante do século XVIII, coa nave central cuberta por unha bóveda de canón e arcos de medio punto, ata Santa Eulalia da Devesa, obra do século XVI, que sufriría diferentes reformas nos séculos posteriores. Xa na vila, a igrexa colexiata de Santa María do Campo correspóndese actualmente co antigo templo do convento de San Francisco. Un edificio medieval no que na súa reconstrucción se conservaron bastantes elementos da fábrica primitiva, como as dúas portadas góticas do século XIV decoradas con motivos vexetais. No seu interior destacan os arcos medievais que dan acceso á sala capitular antiga e dous retablos do século XVIII. O capítulo relixioso complétase co convento de Santa Clara e varias capelas esparexidas por todo o concello e na mesma cidade, como a capela da Atalaya, o templo máis antigo que se conserva en Ribadeo, conservándose só do orixinal a portada gótica do século XV. Na Praza do Campo, actual centro urbán de Ribadeo, atoparemos o convento de clausura de Santa Clara. A data na que foi fundado non é coñecida, pero sábese que probablemente xa foi reconstruído a partires dunha edificación anterior no século XIV. Ribadeo reflicte no seu caserío blasonado o carácter histórico do seu pasado. As angostas rúas do casco descenden ata o porto, onde se atopa a alfándega ou a aduana vella do século XVIII, a Casa do Patín é a construción civil máis antiga da vila, da que tan só se conserva a fachada. No que foi originariamente o casco urbán, aínda agora se atopan residencias fidalgas e burguesas dos séculos XVIII e XIX, construídas con fachadas de canteiría ou galerías acristaladas. A Casa Consistorial é o antigo Pazo de Ibáñez, edificio neoclásico de finais do século XVIII, construído sobre unha antiga edificación de 1568, da residencia de don Antonio Raimundo Ibáñez, marqués de Sargadelos, prócer e impulsor moderno desta cidade. Consta dun soportal de tres arcos sobre o que se abre unha balconada con barandas fundidas nas fábricas de Sargadelos, con catro grandes fiestras cubertas con frontóns triangulares. No seu interior consérvanse valiosos lenzos de Pérez Couto, Prieto Cousén e Pérez Martínez. A última fase na conformación arquitectónica do casco urbán histórico de Ribadeo lévanos ao entorno próximo á bella vila amurallada, rúas céntricas na actualidade, pero que no século XIX e principios do XX significaban a extensión da vila polos camiños de acceso, transformados ou urbanizarse en novas rúas. Nelas aparece a pegada dun fenómeno social con ampla trascendencia cultural e arquitectónica, as casas dos indianos. Os edificios residenciais levantados por indianos en Ribadeo atópanse mayoritariamente repartidas polo termo municipal ao longo da costa. Algúns son exemplos salientables de arquitectura ecléctica como a Casa Torre de Maseda na Devesa do ano 1924. Outro exemplo deste particular
podría ser a Casa Maseda, en Rato, do 1920, ou a coñecida como a Casa de Don Inocencio na Estrada de Acceso a Rindo, construcción ecléctica de deseño plenamente urbán e cosmopolita. Dentro do recinto urbán salienta o conxunto de casas indianas da Rúa San Roque, como o número 14 con elegantes galerías metálicas. Ou o número 16 de deseño ecléctico francés cunha galería superior. Nos albores do Art Nouveau, o modernismo español, os indianos retoman esta nova linguaxe nas súas construccións, como é o caso do palacete urbán coñecido como a Calzada, na Rúa San Roque, número 69. A Torre dos Moreno, construída entre 1905 e 1912, é o mellor edificio indiano de Galicia e un dos referentes de Ribadeo. Esta foi construída con ornamentacións eclépticas e modernistas mediante unha concepción moi avanzada no emprego da estrutura mixta de formigón e ferro. A organización dos seus elementos exteriores divídese en dous corpos, a fachada e a torre da esquina. O alzado do edificio resposta a unha superposición de soportal, galería acristalada e miradoiros con decoración ecléctica. A esquina resólvese cunha torre rematada nunha pequena cúpula que se sostén por medio de 4 cariátides e un tellado de cerámica vidrada. Os irmáns Moreno e Ulloa encargaron esta obra ao arquitecto Julián García Núñez, aportando con ela unha das máis emblemáticas e singulares marcas de identidade das que dispón a cidade de Ribadeo.